Benvidos un vendres máis á Senda Cultural. Hoxe atopámonos na Ponte do Burgo de Pontevedra. Tras máis dun ano de obras, esta ponte foi inaugurada por fin esta semana. E con motivo desta inauguración, o Concello de Pontevedra instalou esta exposición que está ás miñas costas e que poderedes visitar esta fin de semana. Pero esta non é a única mostra que está disponible na provincia. De feito, achegámonos agora ata o Museo de Pontevedra. No Museo de Pontevedra seguen dispoñibles as mostras de Debusantas e de Leopoldo Nóvoa. A de Debusantas recolle as creacións das principais ilustradoras que traballaron para as publicacións Blanco e Negro e ABC. Un total de case 130 obras de 40 ilustradoras que van dende as pioneiras de finais do século XIX ata as máis modernas da década de 1990. A de Leopoldo Nóvoa naceu con motivo do centenario do nacemento deste artista. A exposición reúne máis de 50 obras que recollen os diferentes momentos da súa trayectoria creativa. A comisaria desta mostra é Rosario Sarmiento e as dúas exposicións estarán abertas ao público ata o 30 de setembro. Pasamos agora a unha exposición dispoñible no Mosteiro de Poio, unha mostra de Diego de Giraldez que está formada por 15 cadros e unha escultura. A exposición está baseada na corrente nas naturalismo, abstracción e surrealismo e estará dispoñible ata o 15 de outubro. E de Poio pasamos agora a Cambados. No Pazo de Torrados segue aberta a Mostra Foz, unha exposición de Santiago Ibáñez na que o pintor andaluz escolleu obras de diferentes temáticas e etapas. Un rostro humano, paisaxes, animais e incluso unha montaxe con caixiñas recicladas coas que Ibáñez pretende abrir unha ponte entre o norte e o sur de Europa. A exposición estará dispoñible ata o 20 de setembro. Outra das mostras dispoñibles esta fin de semana en Cambados é a de Manolo Paz. Os Mares do Mundo presenta un conxunto de 4 bloques coloridos elaborados con redes rescatadas da reciclaxe. Podedes visitar esta exposición na Praza de Fefiñáns ata o 16 de setembro. E das exposicións pasamos agora ás festas. E atención, porque esta fin de semana hai festas dabondo. Por exemplo, en Poio continúa o programa de Reinicia o Verán e na capital da provincia, Pontevedra vívese. En Poio continúa o programa Reinicia o Verán con 3 actuacións esta fin de semana. Por unha banda, mañá sábado a 1, no adro de San Salvador, será o concerto da banda de música de Meaño. O domingo en Rasó ás 12:30 haberá pasarrúas a cargo da Batucada Queimatasas e ás 10 da noite na Reiboa, cine coa proxección O que arde. Continuando con máis festas de verán, pasamos agora a Pontevedra, porque na capital da provincia hai dispoñibles esta fin de semana varios eventos. O primeiro, a Feira de Artesanía Chalana. Esta feira estará dispoñible no Paseo Antonio Driozola ata o vindeiro 16 de agosto. En total, 12 casetas nas que poderedes atopar multitude de deseños, dende xollería e instrumentos tradicionais ata, por exemplo, produtos de cosmética. E mañá sábado arranca o programa por excelencia do Verán Pontevedrés. As festas da Peregrina estánse aquí cunha ampla programación. Durante toda a xornada de mañá sábado haberá xigantes e cabezudos polas rúas da cidade. Ademais, ás 12 no Palco da Música da Alameda terá lugar o pregón a cargo do chef Pepe Solla. Xa pola tarde comezará a programación de Ventre Vellar ás 7:30 na Alameda e ás 8 no Parque Amalia Álvarez. Pola noite, concerto de María do Ceo ás 10 na Praza da Ferraría, actuación de Marcelo do Bode ás 10:30 na Praza de España e á mesma hora nas pistas de Campolongo, concerto de Guiza. O domingo será quenda de Cora Velasco na Praza da Ferraría ás 10. A Leilía na Praza de España ás 10:30 da noite e, á mesma hora, a actuación de Vacas nas pistas de Campolongo. O domingo tamén haberá pasarrúas e actividades enmarcadas no Ventre Vellar. E pasamos agora á programación de Convé de Barro. Mañá sábado, concerto de Mudland no cruce de Valiñas ás 9 da noite.
E o domingo ás 12 no Pazo da Crega de Santo Antoniño, espectáculo infantil Isla Letrisca. E mañá sábado en Meis ás 9:30 haberá un concerto da banda de Bertula en Santo Tomé de Nogueira, no adro da Igrexa. Esta actuación contará coa colaboración de As Lembranzas. Esta fin de semana en Vilanova de Arousa é a festa gastronómica do Mesillón e o Berberecho. Enmarcado nesta celebración, haberá diferentes actuacións. Por unha banda, o concerto da Roda mañá sábado ás 10 da noite no Sardín Umbrío. E o domingo pasarrúas de charanga a Alambique a partires das 11 dende a estación marítima. Xa pola noite tamén enmarcado nas sonatas de verán, ás 9 no Sardín Umbrío será o concerto da Arosa Bay. E pechamos a senda con cine en Vilagarcía de Arousa. Mañá sábado ás 10:30 na Casa da Cultura será a proxección de Nosferatu, unha película alemana de terror. O prezo da entrada é de 4 euros. E ata aquí a senda cultural desta fin de semana. Nos volveremos o próximo venres á mesma hora con máis eventos e con máis cultura. Ata logo!